O suceso acontecía a última hora da tarde neste establecemento da zona das Carolinas. O home resultou ferido de gravidade e permanece ingresado no Hospital Universitario de Santiago de Compostela, con pronóstico reservado. Todo aconteceu de súpeto. Ao redor das 7 da tarde, unha muller de nacionalidade cubana chegaba ao barrio beirense O Antoxo moi alterada, despois de ter outro altercado na praia de Coroso, segundo explicaron testemunhas oculares. Nese momento, a detida enfrentouse a unha parella que se encontraba na terraza do establecemento. O home resultou ferido de gravidade ao tentar axudar a súa moza. Nese intre, a agresora sacou un coitelo e cravoulle no peito. O agredido foi trasladado ao Hospital do Barbanza nunha ambulancia do 061, pero debido á gravidade da ferida foi derivado ao Clínico de Santiago. Alí permanece, na unidade de cuidados intensivos, con pronóstico reservado, aínda que todo apunta a que se encontra estable. A muller foi detida pouco despois dos feitos, encontrase á espera para pasar a disposición xudicial. A Policía Nacional de Ribeira está a cargo da investigación.